O programa da Escola A Granxa foi unha aposta que tivemos desde o primeiro momento desde a área rural da Vicepresidencia da Deputación de Lugo cando se constituiu no ano 19 e lle demos forma despois no ano 21 porque considerábamos que era unha formación moi necesaria no ámbito rural. Somos conscientes que moitos dos nenos e nenas que lles achegamos este programa pois viven no rural e teñen de preto o sector primario, pero queríamos loitar contra ese falso estigma e que se dice que sempre que hai que como que fuxir no rural, non? Houve ese éxodo e parecía que no rural só podían quedar os maiores e que os xóvenes pois tiñan que emprender noutros lados, pois achegarlle proxectos que fixeron rachar con ese estigma, facer proxectos emprendedores e que están a ser un éxito e ver, achegalos esas granxas, esas iniciativas para que hubiran de primeira man e estamos moi contentos de que este dando ese froito a este programa. Realmente foi unha eiva que se nos trasladou dende o ámbito productivo e tamén desde o ámbito formativo e nós o que tratamos foi de darlle un encaixe á hora de poder organizar toda esa formación desde un programa aberto a través das AMPAs de toda a provincia de Lugo. Cada vez están máis alonxados do agro e do gando e non saben moi ben moitas veces como se produce os alimentos que comemos, a diferencia que hai entre algunhas cousas que se producen de forma natural e o que se produce, digamos, en fábricas ou xa en industria alimentaria. Con estes programas e con estas subvencións, aínda que non cheguen ao 100%, porque ao mellor non chega ao 100% do viaxe, pero sí que che dá unha axuda moi grande para poder enseñar iso aos nenos, ás familias, a todo o que é o entorno de Galicia. E, o que nos explicaba tamén un pouquiño a monitora, que vexan que, nesta zona en concreto, esta que escollimos, o rural está quedando un pouquiño vacío e necesitan novas generacións que veñan para el e que se dediquen á gandeiría, a agricultura, neste caso, explicounos máis da gandería. Principalmente aquí a xente son ganadeiros, pero pouco a pouco cada vez hai menos e agora, persoas máis xóvenes teñen que empezar a vir aquí para que iso non se perda. Enseñáronlles a extracción do mel e como a función que ten cada abella e como se organizan entre elas. É moi importante polo tema de que moitos nenos descoñecen de onde salen os produtos, non coñecen a vida rural e é algo que non forma parte da súa vida. Hoxe estamos nun sitio onde viñemos ver abellas, como fan a mel. O que máis me gustou foi a elaboración das abellas e saber como facían o mel. Aquí eu que quero remarcar é que podes vivir no rural, podes estar no sector primario e máis ter unha empresa e axudar, non porque que te quedes no rural eres menos que a naide. A día de hoxe, todos máis ou menos vamos estudiando, temos uns conocimientos e non é como antes, que tiñas que estar aí, que se vivías no rural pouco máis valías. A día de hoxe, todos os que vivimos no rural sabemos, para traballar no rural hai que saber tamén. Un agricultor e un gandeiro ten que formarse, ten que manejar un montón de datos, ten que manejar un montón de información e iso necesita tamén unha formación detrás. Non como se desprende por aí que o que non vale para nada, o que non sabe para nada, que vai a forzar á terra, non. Temos que intentar cambiar ese concepto de agricultor e temos que empezar polos máis pequenos, que eles se sintan partícipes, se sintan importantes e recoñezan o labor e o esforzo que hai detrás. Sobre todo que sepan cómo llega lo que es el alimento a su casa, porque la mayoría, hay muchos niños que, hombre, en colegios rurales sí, que tienen aldeas o tienen huertos, pero hay otros colegios, otras ciudades, vamos, que
no tienen ese tipo de recursos y bueno, así saben desde todo el proceso, desde cómo se recolecta fava, que es lo que están haciendo ahora, hasta cómo llega al supermercado y luego ellos lo pueden consumir en casa. Estamos recollendo as favas, aprendimos a recolectalas, vimos como as abrían e como as seleccionaban. Son matas altas porque que lles hai que poñer, por exemplo, unha rede para que crezcan. E que poden habelas secas e frescas. Proliferen certas plantas que suelen ser invasoras. Nos últimos anos estivemos dentro deste programa que leva iso por título da Escola a Granxa, pois visitando diferentes granxas, sobre todo da nosa contorna. Este ano decidímonos polos obradoiros que imparte a Adega, un pouco por dar continuidade aos proxectos que temos no centro, que se centran pois fundamentalmente na conservación da natureza, en coñecer e descubrir aspectos da agricultura e da gandería, e parecenos pois interesante para enriquecer e para complementar o proceso de ensino-aprendizaxe. Pois fixemos un obradoiro no que aprendimos a facer bombas de sementes. Tiras unha bomba de semente ao suelo e cando chova vais enterrando a semente e sale un árbol. Porque así nos sitios nos que non hai moitos árboles, pois podes plantar e facer moitos. A implicación foi maravillosa de inicio ao fin, e eu penso que vese nalgúna das concentracións ou da participación que tiveron na aula que asumiron de alguma maneira este papel que temos dentro do ecosistema que é o planeta. Nun principio tomouse a decisión de participar neste programa porque víamos que, no rural necesitábamos visualizar un pouco o noso traballo, ver que os pequenos e maiores incluso, que xa en algúns casos veñen pais, que viran como estaba funcionando o sector. Tamén nos parecía moi interesante porque a día de hoxe as granxas non teñen nada que ver cas que había fai 50 anos e que conozcan realmente o que é unha granxa a día de hoxe, a modernización que hai. Creo que a mellor valoración que podemos facer da visita está na cara dos cativos e das cativas que levan un sorriso e os ollos brillando. Moitos era a primeira vez que vían unha vaca que tiñan contacto co rural, co campo, con a maneira de traballar aquí e a verdade é que van emocionadísimos. Lo que más me gustó es darle de comer a las vacas y hacer la magia del queso y acariciar a las vacas y que me chupen el dedo. A mí me gustó darle de comer y también acariciarlas. Acariciar las vacas. Darle de comer a las vacas es cepillar las vacas y acariciarlas. Contra o colexio os mestres e a AMPA prepararon un vídeo para recibir os bolechas e despois intentamos que os nenos interactuaran con eles e esa maneira foi preparando unha merenda con un pouco de chocolate e un bizcocho para todos. Pois parecenos genial porque é algo que os nenos igual non chegarían a poder ver. Van visitar granjas ou visitar varios sitios no cual eles aprenden de onde salen as cousas, non simplemente que salgan dun supermercado ou dunha cousa.